Ribeira afondou na navegación a través da exposición Un paseo polo mar a través das maquetas. Manolo Paz, Manolo Sampedro e Miguel Abraldes amosan as súas obras no Liceo Marítimo de Ribeira. A cultura non deixa de estar presente en Ribeira, sobre todo a vencellada ao mundo mariñeiro. O municipio acolle do 17 ao 20 de xullo o encontro de embarcacións tradicionais de Galicia e o Concello ven de sumar unha nova exposición enmarcada nos actos previos desta cita. Nesta ocasión trátase da mostra titulada Un paseo polo mar a través das maquetas, que está formada por pezas de Manolo Sampedro, Manolo Paz e Miguel Abraldes e foi inaugurada o sábado no Liceo Marítimo ribeirense. Un paseo polo mar a través das maquetas é unha exposición organizada polo Concello de Ribeira, a Cofradía da Adorna e, por suposto, o Liceo Marítimo de Ribeira, que nos emprestou este espazo maravilloso, en colaboración ca Comisión de Culturmar, que sabedes que próximamente teremos ese encontro de embarcacións tradicionais, non? Que xa onte no Museo do Pobo Galego se falou xa formalmente dese grande encontro que vai haber, e cos artistas temos en concreto pois a Miguel Abraldes, a Manolo Sampedro, a Manolo Paz, a Juan Varela e a Juan Queiruga, que se uniron xa máis tardíamente para facer conta destas xa máis incluso de 60 maquetas que temos de embarcacións modernas e tradicionais, sobre todo, para facer unha homenaxe e coñecer a historia patrimonial e identitaria que ten especialmente o pobo ribeirense. Pero pois todo Galiza en xeral. Vai estar aquí exposta ao longo de todo o mes e os artistas están dispostos a facer visitas guiadas. Xa comentamos que pois persoas interesadas en facer unha visita guiada pois poden contactar comigo, co Pepe, co presidente do Liceo, asistir ao Liceo, ás oficinas de cultura do Concello e dicir, pois queremos unha visita guiada. Sen ninguna dúbida, pois poñemos en contacto cos artistas para facer visitas guiadas. Durante o encontro, obviamente, van estar xa ao longo de todo o encontro, non vai haber moitísima actividade, pero que saibades que xa previamente se poden facer esas visitas guiadas. Alberto afirmou que se trata dunha maneira máis próxima de achegar a cultura mariñeira, para que a cidadanía se siga nutrindo dela dende outro punto de vista. Ese paseo a través das maquetas, ese paseo polo mar, pois que non sea só un paseo polo mar, que sea un paseo polo patrimonio, pola historia, pola sabiduría que nos aportan estas persoas, non? É que temos que estar en contacto continuo, pois a mocidade cas persoas máis maiores para seguir conservando ese patrimonio, transformando e gañando identidade como pobo. Esta mostra está formada por máis de medio centenar de pezas, maquetas que amosan diferentes tipos de embarcacións. Temos diferentes aficións, temos maquetistas, por exemplo, Manolo Sampedro, que traballa con embarcacións máis tradicionais de toda a zona de Coruña, Ferrol, ata aquí. Logo temos a Manolo Paz, que traballa en embarcacións tradicionais, Miguel Abraldes, que fai embarcacións por encargo, pero que quixo pois aportar para o seu granciño área para esta exposición, é que temos, de feito, a exposición temos na embarcación do Cartagena, que este ano se lle fai homenaxe, non? Por ese pois, terrible naufraxio, e a temos tamén aquí, foi unha embarcación, unha maqueta donada ao Museo Municipal de Ribeira, pero que a temos aquí para que a veciñanza pois, a poida desfrutar tamén. Diferentes membros do goberno local, da corporación e representantes da Real Ilustre Cofradía da Adorna e de Culturmar asistiron á inauguración, na que tamén estivo a conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana.